todo este espazo que vedes que hai unha marisma ampla, que a marea chega hasta aquí, está fora da Red Natura. Por qué? Porque a Red Natura de Galicia está tremendamente mal feita. Non solamente no seu deseño, senón tamén na súa amplitude. Hai 17 comunidades autónomas en España e Galicia é a última de todas en porcentaxe de superficie protegida. Despois no Castro aínda había algunhas divisións o sea, que parecía ser como foron as chozas que... Un dos grandes problemas que temos aquí na ría son as motos de auga. E con moito acerto colleu a videocámara e filmou unhas carreiras de motos de auga pola ría que se metían por ali polo Xuncal, que está na zona de Miodelo, entre Mariña e Miodelo, porque, bueno, ali os canais fan así como un circuito, non? Se meten por un lado, salen por outro, a todas as tías. Os cantís costeiros son dominio público marítimo terrestre, e así o di a lei de costas dende o ano 88. Salían dous camións de berberecho todos os días daqui, sabes? De Ameixa. Agora, depois, cando eu andaba xa non, cando quedaban uns 70 embarcacións, xa non había berberecho. O sea, xa só collemos Ameixa. O sea, sabes, o berberecho xa desaparecera moito antes. A fila da xente, cando viñan de mariscar, as mulleres e todo, poñíanse ali no muelle, pero filas e filas con cubos e cubos e cubos cargados, pois de todo, de ameixa, de berberecho, de mincha, de todo o marisco que vos poidades imaginar. Aí viñan os compradores, subastaban, e aí estaban as pobres despois de traballar todo o día, e agora, pois nada, sigue isto así todo fatal, que non hai produción, nin nada de nada, está todo terminado. En aquela época, que quero dicir que cando os levaban berberechos e ameixa na mesma embarcación, o sea, que tal, cando iban as mulleres escollendo, o sea, ao mellor cada bote pois sacaba ali no muelle pois 5 sacos de marisco, Ven destes troncos, non? A folla é absolutamente característica, é dicir, é inconfundible. Vedes que ten así unha serie de lóbulos. Sí. Os troncos de folla. Unha cantidad de